53 minutos que está nos pedindo xa paso Fátima, porque a verdade é que a imaxe que estábamos vendo fai uns minutiños de Xinzo de Limia pois será desoladora, a verdade. Levan xa semanas pois queixándose de que estas choivas fora do normal que tivemos no mes de maio estaban retrasando a moitísimo esas tareas de botar as patacas, pero que Fátima xa o deste domingo foi un pouco o remate, non? Pois efectivamente, compañeira, non só o mes de maio dos máis chuviosos que recordan aquí nesta comarca da Limia, tamén o de abril, tal e como nos conta aquí José Antonio Gándara, estamos con el. Dicimos que, claro, desde as chuvias deste domingo tamén torrenciais, pois canto tempo tería que pasar para poder sementar neste terreo, José Antonio? Pois sempre cando non chove, un mes tranquilamente. E que non chova, por suposto. Porque agora o terreo está impracticable. Impracticable, sí. Isto ten que secar para que poidamos entrar en condicións normales. Como ten chovido tanto, e de todas formas ten chovido moito, pero tamén parte por a deixadez das institucións á hora de non limpiar os canales, porque a non desaugar é normal que queden enchoupadas as leiras. Porque canta produción levades, canto levades sementado ata agora? Como moito entre un 3 e un 5%. E veremos a ver dese 3 ou 5 a que demos quitao, porque parte dela xa pudriu. Pudriu, xa non se pode sementar. Claro, hai zonas onde encharcou e non vai estar en condicións de retirar. Entón non se podería recuperar o 100% da produción? No, por suposto, se partimos de que vai haber moita menos produción. O que é despois xa que seamos capaces de quitalas no mes de outubro e novembro, que non chova. Se chove non se pode recoller. Se chove non podemos entrar a recoller, claro. Isto supoño que significaría perdas, dicimos, entendemos, cuantiosas. Cuantiosas. Se partimos con un 30% ou un 40% menos de produción, por lo que eso incrementa os gastos. Os gastos de produción van a ser moito máis elevados que outros anos. Isto vai nos repercutir aos consumidores, José Antonio? No precio, ao millor, non tanto. Na calidad, por suposto que non, que o que collamos vai estar perfectamente. Pero o productor sí que lle vai influir muchísimo. Porque claro, non imos ter menos patacas, eso sí que non lo garantizas. Non, porque en outros sitios onde poderon sembrar, tipo Holanda, Francia, teñen sementado. Entonces patatas non van a faltar. Pero a máis precio? Por suposto que sí, tontos non son, vannos cobrar máis caras. Bueno, pois con esta mensaxe, gracias por atendernos, José Antonio, pois agardamos que se solucione pronto e que, bueno, que non sexa tan elevada ese precio, compañeiros. Claro, pero é que a imaxe da resignación, non? A que tiñamos aí en Xinzo de Limia ante esa desfeita. Algúnha vez, non? Levamos falando aquí, Bernardo, no termómetro dese prezo, pero que van a facer con esta meteoroloxía tan adversa nun sector, ademais, tan estratégico para nós. Sí, clave na economía rural e que se atrasa o seu calendario non é para nada positivo. Temos en Galicia máis de 6.000 hectáreas de superficie cultivada de pataca e 2.500 explotacións que se dedican a ela. E producimos o ano, ollo, preto de 160.000 toneladas. Xa coñecidas son as principais zonas produtoras, a Limia, onde estamos hoxe, en Ourense, que é a máis importante, con máis do 50% da produción galega, tamén Bergantiños, na provincia da Coruña, a Terra Cha, en Lugo, ou o Val do Río Ulla, en Pontevedra. O valor de mercado da nosa pataquiña estímase anualmente entre os 40 e os 60 millóns de euros, e a máis diso, temos unha indicación xeográfica protexida, Pataca de Galicia, dende o ano 2007, que recoñece as variedades Kennebec, que é a máis demandada, Agria, Baraca e Fina de Carballo. O impacto do clima non é algo novo. Xa o ano pasado, contámolo aquí no termómetro, a produción se viu afectada polos anegamentos provocados polas chuvias e polos atrasos na sementeira. De feito, na Limia, gran parte da colleita quedou sen recoller no mes de outubro cunhas perdas considerables de millóns de euros. En consecuencia, se as chuvias provocan atrasos, os agricultores deben realizar tratamentos fitosanitarios, o que aumenta, se cabe aínda máis, os custos de produción. Claro, é que aí non lo acaban de contar, Ana, que le van plantado un 10% do que tiñan que ter plantado. Que en Europa só teñen todo plantado, só faltamos nós aquí. Bueno, vendo a imaxe desoladora, resignándose, claro que sí, pero que comentaban, bueno, igual no prezo non se nota, sí, vai, claro, ten que notarse inevitable. Na calidade da pouca que podan recoller, sí, tamén, moi ben, pero ten que subir o prezo, imposible, inasumible, para facer todos estes tratamentos que despois terán que facer, teñen que subir o prezo, non? Eu penso que é unha situación na que non hai moita solución neste momento, pero sí
si plantexar, non, de cara, xa vimos que o ano pasado 20% menos. Aí o que apuntaban tamén, Patricia, o fío das solucións, claro, porque a meteoroloxía é a que é, non? Que falan un pouco, bueno, de mellorar, non? Esas tarefas aí, quizáis, de limpeza, para que polo menos desaugue toda esa auga, para que poida drenar de outro xeito, porque estamos vendo agora que é unha auténtica charca e que, con sorte de que non chova, que estamos en primavera e en Galicia, tardarán un mes máis. Entonces, eso xa os aboca a eles a unha situación, vamos, a un precipicio, non? Entonces, isto podería ser outra medida, pero que hai un dato tamén importante que temos que poñer en riba da mesa. Non é soamente o retraso que leven e o que van a perder estes produtores que son o centro do problema, é que os cartos que investiron en sementes, que hai xente que ten aí 40.000, 50.000, 60.000 euros investidos en sementes, esas sementes, se non se plantan, estráganse. Entón, suma todavía máis as perdas as que teñen que enfrentarse. María, que calles a un se lle cae almos pés, vendo esa imaxe, escoitando, non? Claro, Ese home dende Xinzo. se entende perfectamente, porque como vai entrar un trator, co que pesan os tratores, como ten esos campos, é verdad que nós na provincia da Coruña, Bergantiños, plantamos, choveu menos e plantamos todos. Temos xa a pataca medrada, temos unha rama verde moi bonita, xa se está sulfatando, a provincia da Coruña posiblemente se salve, pero eu que decía Patricia, a perda tan grande da inversión da semente, porque ti compraches a semente xa en marzo, porque pensabas que ibas plantar en abril, tes unha inversión grandísima, a pataca está medrando no saco, está xermolando, pero vais a perder, porque é unha inversión, a semente é moi cara, cada ano está máis cara, pásanos os que plantamos 2 sacos de patacas e decimos, Dios mío, pero está carísima a semente, imagínate aquí para 3.000 hectáreas de pataca. Logo, Santón, cando imos ao súper que falábamos outro día, non? E que atopamos patacas de todos os lados, acordaste que outro día falábamos do calote das patacas, pero que claro, vendo este panorama, pois será imposible en agosto atopar moita patacas, esta é a estampa agora mesmo. Sí, é un problema grande na Limia, non? Pero, a ver, hai que ser prudentes tamén cando se fala, porque aquí estábase falando de que íbamos a estar casi desérticos, non? É dicir, que... sí, problemas de sequía, verdad? Outros días se dicían que os embalsos este ano está... O meu abuelo sempre decía que a auga sempre volta. Entonces, eso hai que lembrar que todo eso era unha lagoa. Entonces, bueno, claro, efectivamente. Entonces hai que ser unha destas zonas hai que ser prudentes, non? É dicir, porque sí, estamos nun cambio climático, pero que se comporta pois seguramente desestacionalizado, é dicir, bueno, e con choivas máis intensas, como está pasando, e desestacionalizadas, é dicir, non no momento que teñen que haber as choivas, senón que veñen moi... Entonces, hai que ver como lle buscamos unha solución. É outra coyuntura, non, coa que teñen que